Ola, boa mañá. Tarde ou noite, dependendo da hora que me estedes a escoitar. Chámome Flor, son enfermeira. Toda a miña vida profesional foi tratar a alimentación desde a época de bebés hasta os anciáns. Así que neste momento de confinamento, de aislamento nas nosas casas, vou a poñer un poquinho da miña parte falando sobre a alimentación saudable nas persoas maiores. A cuestión do envellecemento xa era algo que preocupaba na antigüedade. Se vemos aquí a Galeno, que era médico, que viveu no ano 200 despois de Cristo, xa estudiaba que pasaba co envellecemento e decía que, según nos íamos facendo maiores, o noso corpo iba perdendo agua, que se iba deshidratando. Era certo, se vemos nese gráfico de aí abaixo, vemos que un neno, o peso corporal dun bebé, o 80% é auga, mentres que nun ancián está entre o 60% e o 50%. Por tanto, nestas dúas etapas da vida, na do inicio e na do final, o control dos líquidos é moi importante para evitar a deshidratación. No neno, porque aunque ten moita, perde con moita facilidade, e no ancián, porque ten pouca e se a perde, ten o risco de enfermedades graves e moitas complicacións. Temos que clasificar ou definir de alguna maneira o envellecemento, eu creo que a mellor forma de facelo é pola idade. Entón, teríamos a primeira década dos 65 ou 74 anos, onde o ancián é novo, é unha poboación que goza de boa salud, sin problemas. Logo temos o ancián como tal, que iría dentro dos 75 ou 84 anos, que xa destaca unha sensación de invalidez funcional, que necesita axuda para as tarefas domésticas. E por último, teríamos o ancián vello, de 85 en adiante, que presenta xa incapacidade, sobre todo, presenta unha situación de fragilidade importante. Neste primeiro apartado, vamos a estudiar os cambios fisiolóxicos que se producen no envellecemento e que van a afectar de forma importante no estado nutricional. Hai dous conceptos que teñen que quedar claros. En primeiro lugar, que o envellecemento é un proceso natural, é progresivo, e que cada un vai no experimentar de forma diferente, é unha cosa individual. E por outro lado, a alimentación saudable vai a contribuir a aumentar a calidade de vida e, sobre todo, tamén a previr ou a tratar as enfermedades que se podan presentar ou que xa están presentes, pero que hai que cuidar. Por que tan é importante a alimentación no envellecemento? Bueno, porque hai un maior risco nestas edades de desnutrición. Por que? Porque coa idade vai producirse alteracións importantes físicas e funcionais no noso aparello digestivo, que pode levar a ese estado de desnutrición, debido a que o noso aparello digestivo é moi longo ao largo do noso corpo. Empeza na boca e vai transitando ao largo do noso organismo. Entón, pode haber problemas de masticación, problemas de digestión, problemas de malas absorcións, que van a levar a ese estado de desnutrición. E a desnutrición na persona anciá é sempre sinónimo de maior risco de caídas, maior risco de infeccións, de maior risco de enfermidades e, polo tanto, de maior risco de que teñamos que teña que estar hospitalizado. Vamos, polo tanto, a facer unha revisión de cales son os cambios fisiolóxicos que afectan ao estado nutricional do noso ancián. En primeiro lugar, temos os aspectos psicolóxicos e sociais, donde o ancián ten maior dependencia para os seus cuidados, é máis vulnerable porque ten unha dimensión das súas capacidades, logo ten enfermedades, ten maior risco de padecer enfermedades, sobre todo as enfermedades crónicas, pero logo tamén ten menos capacidade para combater esas enfermedades. Pero logo ten esas alteracións anatómicas que se producen coa idade, entonces vamos a encontrar pois, diminución do sabor, diminución do olfato, a saliva e a masticación van a estar alteradas, non ten saliva, ten a boca seca, mastica mal, faltanlle pezas de dentes, o mollo gástrico está disminuído, ten digestións máis lentas, logo non ve ou non oi ben, que tamén vai a afectar a hora de manipular a comida, ten unha masa corporal, unha densidade ósea que vai disminuindo, co cual ten maior risco de fracturas ou de non ser capaz de manipularse ben para alimentarse. E todo iso afecta tanto anímica como físicamente. Por tanto, vai ter o apetito
afectado, vai ter a sede afectada, vai a presentar estreñimiento, e sobre todo hai as alteracións sensoriais como son a da vista, a mailo do gusto e o olfato, vanlle a propiciar inapetencia, desinterés polos alimentos, porque os alimentos non lle saben, non sabe, todo lle parece igual, todo lle parece soso, non lle saben as cousas. Vamos a definir aquí algunha desas alteracións funcionais que afectan de forma continua no día a día da alimentación do noso ancián. A primeira é que disminuyen as papilas gustativas e o olfato, polo tanto hai unha perda da percepción do sabor. Entonces piden que lle poñamos máis sal na comida ou que lle poñamos máis azúcar o leite. Isto trae complicacións familiares porque moitas veces teñen dietas onde se teñen restringido o control da sal ou o control do azúcar. Tamén hai unha diminución da produción da saliva, coa cual teñen a boca seca. Eso presenta dificultade para tomar alimentos secos ou fibrosos, porque non son capaces de facer o bolo alimenticio e humidificalo na boca. Pero, ademais, esa boca seca é propicia para que teñan maior infeccións, que fagan feridas, coa cual van ter dolor para masticar e non van se negar a comer. Outra alteración é a capacidade de masticación e a falta de pezas dentais. Entón, se unimos que teña a boca seca, que non teña saliva, ademais, encima non son capaces de masticar ben e non teñen pezas dentais suficientes, isto vai afectar a consumo de moitos alimentos, entre eles a carne ou as froitas ou as verduras crúas. E sabemos que estes alimentos son importantes na alimentación saudable. Logo tamén existe un tránsito lento dos alimentos polo esófago, porque a musculatura corporal vai disminuindo e o esófago ten que ter unha musculación, igual que o ten o intestino, para que baixe os alimentos. Cando este é lento, hai un maior risco de atragantamento. Eso significa que se non temos cuidado de que os bocados sean pequenos, que coma lento, que o mastique ben ou que lle demos triturado, vamos ter moito máis risco de que faga unha aspiración. No estómago tamén temos unha alteración, unha delas é a secreción ácida do estómago que está disminuída, polo tanto hai dixestión máis lenta, hai sensación de pesadez gástrica. A motilidade digestiva tamén é máis lenta, por lo mismo que pasaba co tránsito lento do esófago, porque a musculatura vai envellecendo tamén e non hai os movimentos peristálticos, son tamén moito máis lentos. Se ademais non fai exercicio ou non camiña, pois iso complica moito máis esa motilidade digestiva, o cual fai que presente maior estreñimento, maior gases, o que leva a un desconfort digestivo importante. E, por tanto, non queren comer porque din que ainda teñen a comida no estómago. Logo, a veces tamén nos olvidamos, pero segundo vamos facendo nos maiores, temos un problema de imitación de produción de unha serie de enzimas digestivas. Unha delas, a máis frecuente, é a enzima que dixere a lactosa, así que podemos encontrar frecuentemente intolerancia a lactosa. Eso que vai facer é que vai a limitar o consumo de lácteos, e se hai unha baixa ingesta de lácteos, vamos a ter uns osos que xa están descalcificados pola idade, pero vanse a descalcificar con moita máis rapidez. Bueno, despois de ver todos estes cambios fisiolóxicos que afectan de forma importante na alimentación do noso ancián, unha das cousas máis importantes que temos que ter en conta é que a alimentación sea variada, que teña moitas cousas, aunque en poucas cantidades, pero que sea moi variada, que cumpla que dentro do abanico de alimentos que podamos poñer de todo un poquinho ao largo do día ou ao largo da semana. Ademais deso, ten que ser agradable, vistosa, que ola ben, que sepa ben, porque quedamos en que tiñan problemas de percepción de olor, percepción de sabor e tamén ca vista, co cual un aspecto agradable do plato e da mesa é moi importante.
Pero tamén é moi importante que a dieta sea equilibrada e sea suficiente. Eso que quere dicir? Quere dicir que aunque poñamos alimentos de todos os tipos, estos deben de ser en cantidades adecuadas, é dicir, o porcentaxe de proteínas que lle corresponda en forma de carne, peixe ou ovo, ou legumes, a cantidade de hidratos de carbono en forma de pataca, pasta ou arroz, e logo a cantidades de froitas e de verduras adecuadas a ración equilibrada. Pero ademais ten que ser suficiente. Cando digo suficiente, quero decir que non todos os ancians son iguales, se teñen que cubrir as necesidades de cada un de forma individual. Podemos ter ancians que son grandes, obesos, con sobrepeso, en donde temos que facer unha dieta saludable, agradable e equilibrada, pero a mellor temos que disminuirlle graxas ou temos que disminuirlle azúcar na dieta. En cambio, podemos ter un ancián delgadiño que come pouco, en donde temos que facer todo o contrario, enriquecerlle os platos para que naquel pouco volumen de comida que coma tome as suficientes cantidades de nutrientes para cubrir as súas necesidades. Vamos entonces a falar de algunhas das dificultades que nos encontramos con nosos ancians según van facéndose maiores, que como vemos temos problemas con a alimentación. Un deles é a dificultade para masticar e a falta de saliva, co cual temos a boca seca. Neste caso, temos que elixir alimentos que sean blandiños, que estén hidratados, que estén xugosos, para que fagan un bo bolo alimenticio. Entón, se poñemos pasta ou poñemos arroz ou poñemos patacas, hai que añadir salsas ou líquidos. Cos lácteos non suele haber problemas, excepto co queixo que está moi curado porque está seco, entón eso debemos de evitar, pero o resto dos lácteos non hai ningún problema. Cos vegetais, os cociñados, non suele haber problemas. Cos frescos hai que buscar opcións para que os podan tomar tamén de forma triturada. Entón, por exemplo, unha opción é poñer aguacate triturado con tomate, que a pulpa solo, sacando as semillas e máis a pel, e poñelo facer como unha especie de crema de primeiro plato. Co peixe, os ovos non suele haber problema, excepto co peixe, si é o peixe azul que poda estar un pouco seco, co cual hai que poñerlle salsas, e as carnes habitualmente terán que ser picadas. Cas cremas e as sopas non hai problema para de salivación nin de masticación. O único que non debemos abusar demasiado delas porque senón nos ancian aborrese pensando que está comendo sempre as mesmas cousas. En canto a dificultades da deglución, é un problema grave donde a vida do ancián pode correr riscos porque se pode atragantar e producir unha broncoaspiración. Entón, é recomendable que cando temos risco para deglutir os líquidos, se lle añadan espesantes. Por outro lado, hai que evitar os platos onde haxa dúas texturas. Por exemplo, sopa, que ten líquido e amelo fideo, ou yogures que con tropezóns, con trociños de froitas, porque non sabe manexar esas dúas texturas ao mesmo tempo e iso hai un grave perigo de atragantamento. Tamén temos que prestar atención ás xelatinas de agua comerciales que compran nas superficies ou nos supermercados, porque cando os metemos na boca esas xelatinas convertese en agua. Entón, vanse a atragantar porque temos un problema de alteración na dificultón de cos líquidos. Entón, hai que buscar sempre aguas xelificadas, non xelatinas de agua, que son dúas cousas diferentes. E, por outro lugar, temos que vixiar tamén as temperaturas a que servimos as comidas e os alimentos, porque tamén eso vai influir tamén no estímulo da deglución. Se necesitamos espesantes, porque hai unha alteración importante para tomar líquidos, están financiados por a Seguridade Social, na nosa autonomía, por os ERGAS. É cuestión de falar co seu médico do centro de saúde para que indique como ten que facer a dispensación e para recollelos. Cando temos sospeitas de que o noso ancián ten risco de que se atragante, que teña disfaxia, que non sea capaz de tragar os líquidos ou a veces os alimentos sólidos, este é un cuadro onde se pode ir mirando, poñendo unha cruceciña
no que vai pasando. Entonces, se ten carraspeo, se ten atragantamento, se ten tos, ou se ten babeo, ou se ten residuos de comida na boca, ou se aparece con febre, son sinos e síntomas para a atención desa disfaxia. Entón, é cuestión de prestar atención cando este comendo e ver que é o que pasa. E ir marcando unha cruz o que vai pasando en cada situación e con eso ao final indicar yo o médico no centro de saúde para establecer un diagnóstico de disfaxia. Neste apartado 2, por lo tanto, vamos a falar un pouco sobre a alimentación saudable e sobre todo saudable e adecuada para os nosos ancians. Nesta pirámide da dieta mediterránea que foi revisada no 2010, a parte dos alimentos establecidos por racións que sempre vemos en todas as pirámides, unha das cousas que se empezou a ver é o estilo de vida. Entón, vemos que na parte inferior, como algo moi importante, poñen a actividade física diaria, o descanso axeitado e a convivencia. Entón, o descanso axeitado, algo de actividade física e a convivencia neste período do noso ancián é moi importante. No outro lado da pirámide vemos na parte de abaixo tamén que os alimentos que temos de consumir deben de ser da estación, da cercanía, que sean respetuosos co medio ambiente e que ademais sean con actividades culinarias propias e tradicionais. Se subimos, estános indicando que usemos aceite de oliva virxe moito mellor, porque ten vitamina E, que é un antioxidante, e logo usar produtos integrais. En isto, nos ancianos, eu creo que é importante alternar, pero non sobrepasar moito alimentos con moita fibra, porque produce de moita flatulencia e poden facer impactacións de heces e logo están teñen problemas para desteñimento porque non son capaz de beber suficiente cantidad de agua e fan unhas heces moi, moi duras e espesas que non son capaces de progresar no seu tubo digestivo. Seguindo hacia arriba, vemos que unha das cousas que nos indican é usar ervas e especies como alla e cebola para condimentar os alimentos e disminuir, por lo tanto, a cantidad de sal. Isto tamén é un tema moi importante na alimentación para todos en xeral, pero na población de ancianos moi importante. No 2015 fíxose unha revisión sobre a pirámide de alimentación para as persoas maiores. Entón, as diferencias, basicamente, con respecto a que acabamos de ver, é na parte de arriba, onde pon suplementos nutricionales, vitaminas e minerais. Por que? Porque a veces, cando as dietas son tan limitadas, porque teñen dietas controladas por algunha das súas patoloxías ou porque non son capaces de comer suficiente por todos os cambios fisiolóxicos que estuvemos vendo, a veces a alimentación, por moito que queiramos, é deficitaria e poden necesitar suplementación de algunha vitamina e algún mineral. Isto sempre ten que ser baixo indicación médica, porque unha vitamina en exceso é tan perxudicado como calquer outro medicamento. Por lo tanto, temos que buscar sempre a indicación que nos dé os médicos. Na pirámide do lado, o que temos é a pirámide da hidratación. Xa falamos ao primeiro da primeira diapositiva que a hidratación era moi importante no anciano. Entón, basicamente, debemos usar bebidas como agua, infusións e buscar aguas pouco mineralizadas para que non teña unha función do seu riñón super alterado por ter que estar eliminando moitas sales minerales das aguas que está bebendo. E ademais, moitas veces teñen hipertensión, co cual, se damos aguas moi mineralizadas, estamos incrementando o problema. No grupo de terceiro, que pon como consumo diario bebidas de zumes, eso, temos que valorar tamén si son nutricionalmente importantes, porque temos sensación de pouco apetito e lle damos zumos entre horas, vai quitar o pouco apetito que teñan. Entón,
temos que ver se está indicado dar entre horas zumo. Eu creo zumos ou outras bebidas que teñan nutrientes. Entonces, estas bebidas pódense dar ás horas das comidas, pero non a calquer hora, porque vai quitar o apetito. Por tanto, puño aquí un interrogante que este é un tema a valorar na alimentación. E logo, outra cosa importante, aunque é a cantidad de líquidos totales que debe recibir o noso ancián ao final do día. Aunque poñamos que temos que tomar alrededor de 10 vasos, que é o que pon na base do pirámide, no noso ancián vai depender moito de recomendacións médicas. Hai moitos ancians que teñen insuficiencias cardíacas, que teñen que ter restrición de líquidos por esa razón, ou patoloxías do riñón que tamén lles limitan a cantidad de líquido. Entonces, temos sempre que ver as recomendacións que se nos establecen antes de empezar a aportar agua. Que teñen que beber? Sí, pero canto é algo que temos que individualizar dependendo dese anciano. Como levamos falado, todos os alimentos son importantes. Nesta diapositiva, o único que poño son un listado de 10 alimentos que son moi ricos en antioxidantes, por lo tanto son importantes para o control da oxidación das células e controlar o envellecemento. Así que destes alimentos que temos aquí, é importante telos en conta para añadilos na dieta dos nosos ancians de forma habitual. E prestar atención ao cacao, que pode ser un alimento rico para añadirlle o leite ou aos flans ou o yogur natural, etc. Para canto máis puro sea, moito mellor, moito máis oxidantes teñe. Nesta tabla o que poño é as racións para que corresponde para a alimentación dun adulto maior ao largo do día. Entonces, en primeiro lugar, vemos os grupos de alimentos, pasta, cereais, pan, verduras, froitas, etc. E logo, ao lado, vemos a cantidad de racións que lle corresponden ao día. Entonces, por exemplo, deixemos o pan e os cereais, vemos que hai entre 4 e 6 racións ao día e que esas racións, pois, se son de pan, son entre 40 e 60 gramos, se son de pasta e arroz, son entre 60 e 80 gramos. Isto pesado en crudo, en seco. Logo, en cocido, sería casi o triple. A pataca, entre 150 e 200 gramos, então sería, dá igual porque non cambia o peso pola diferencia de cociñado. E logo, por exemplo, hai que alternar entre refinados e integrales, que xa comentamos. En cambio, en cuanto ás verduras, pois tamén vemos que as racións son variables entre 150 e 200. Hai que tomar as frescas e cociñadas, que tamén xa miramos. As froitas, estes gramaxes son pesadas xa sin pie e o que se vai a comer directamente. Hai que buscar sempre frescas, pero podes alternar con outro tipo de preparacións e así con todo. Entonces, cando elegimos os gramaxes, cantas racións poñemos cando temos unha variabilidade entre 4 e 6, por exemplo, e os gramos entre 40 e 60. Pois isto depende un pouco da individualidade, do que falamos antes. Se estamos falando con un anciano que está gordiño, que ten sobrepeso ou ten obesidade, pois ao mellor temos que valorar poñerlle 4 racións de cereais, de patata ou de pasta, as racións que sean a parte máis pequena, de 150 ou de 60, en vez de ser o de 200 ou de 80, cos aceites pois pasa igual, as graxas, pois, en vez de darlle as 6 racións, pois darlle 3 ou 4, pero donde podemos ir quitando? Ou nos lácteos, pois poñerlle que sean baixos en graxa e facendo esas combinacións diferentes. Cando estamos falando de graxas embutidos e doces, pois evidentemente terán que ser moi ocasionalmente en pequeniñas cantidades se estamos falando de alguén con sobrepeso. En cambio, se estamos falando de personas con pouco peso que comen pouquiño e que enseguida se están fartas, pois o mellor hai que añadirlle, enriquecerlle con máis aceites, con yogures lácteos que sean que teñan a graxa, que non sean desnatados, etc. Entón, esta é unha orientación
pero logo temos que adaptalo a esas necesidades que xa comentamos. Unha vez que xa sabemos canto ten que comer o noso ancián, agora temos que facer un reparto de esas comidas ao largo do día. Entón, o día é longo, pero a veces os nosos ancianos teñen pouco apetito. Entón, unha das cousas importantes é empezar con un bo desayuno, unha boa comida, unha cea que sea boa pero que sea liviana, e logo dar dous tentepiés, unha media mañá e outro a merenda. Entón, no desayuno é onde debemos de aportar o leite, os cereais, un pouco de froita, o cacao incluso, para facer un desayuno rico e importante. Na mediodía, unha comida que tamén sea importante, en compañía, como comentamos, se é posible. E logo a cena, aunque sea unha cena con alimentos variados, e tampouco non pode ser moi escasa, que sean de fácil masticación e que, sobre todo, sean de fácil digestión, para que logo puedan ter un bo descanso noturno. Entonces, esta sería unha forma de distribución do aporte energético das calorías ao largo do día. Entonces, visto eso, vemos que desde o desayuno hasta a comida é onde lle temos que dar máis da mitad do que comen os nosos ancianos ao día. Entonces, unha das cousas importantes é que a veces o desayuno, se o deixamos dormir hasta moi tarde, temos que saltar a media mañá, e logo non teñe moita fame a hora da comida. Así que a veces o desayuno é importante despertarlos con agarimo e incluso darlle unha cama antes de que se levante. Entón, hai que valorar as opcións diferentes en cada situación. Esta pirámide está adaptada aos nenos, como podedes ver. Non sigue sendo exactamente o mismo. Vemos que a comida do mediodía é a que ten que ser máis abundante, e a cena ten que ser rica e importante, pero moito máis liviana. De feito, é onde se mete casi sempre os peixes, o polo e as cousas máis livianas para cear. Os almorzos teñen que ser importantes, entón aquí vemos un almorzo con galletas, leite e froita. Outro almorzo pode ser con unha bebida de cacao ou leite con cacao e unhas torradiñas de pan de molde con aceite. Aquí a única diferencia vai ser seguramente nas merendas e nas medias mañá, porque aquí poñen uns grandes bocadillos os nenos, porque teñen as actividades escolares e as actividades físicas de estas escolares polas tardes. Entón, bueno, pues, tamén os nosos ancianos poden tomar o cachiño de bocadillo pequeno, se lles apetece, aunque non sean de tal tamaño. Realmente poñía para que veremos que as diferencias van máis nas cantidades e na modificación da forma de cociñar que noutros aspectos. Comentamos que a inapetencia forma parte da vivencia dos nosos ancians porque non teñen olfato, non teñen sabor, teñen mala vista. Por tanto, poñer a mesa bonita e con bo aspecto é moi importante para que se animen a comer. Así que a mesa atractiva e cómoda. Usar manteles e platos que teñan colores para que sea fácil de distinguir. E logo hai que valorar que material se pon para evitar lesións. Comprobar a temperatura dos alimentos, non vai a ser que se estén moi quentes ou que estén moi fríos e eso xa sea motivo de rechazo. O plato debe ser atractivo, hai que poñer alimentos de colores, que teñan un sabor e un olor rico para estimular ese apetito. E ademais, as cantidades que se deben de servir non deben de ser grandes, deben de ser cantidades pequenas e poñer varias opcións. Hai que elixir alimentos que poda comer só, como poden ser croquetas ou empanadillas, é unha opción para que el teña, poda manipular cando non é capaz de coller o tenedor, pero que si pode coller esas cousas cama. Intentar que manteña a súa autosuficiencia o maior tempo posible. Solo hai que axudarlo cando non queda máis remedio e necesario, e non sempre. A veces pode ser capaz de facelo el en pequenas cantidades. E logo lembrarlle o uso de cobertos, porque moitas veces olvídanse que teñen un coberto para comer e hai que insistirlle porque senón son capaces de estar comendo, intentando comer as cremas cos dedos.
Bueno, entonces si o que temos con noso ancián é un problema de inapetencia, non queren comer, teñen comer moi pouco, enseguida quedan fartos, hai que buscar trucos para enriquecer os platos. Entonces aquí temos unha serie de opcións diferentes, desde usar nas sopas truciños de polo cocido ou merluza ou ovos ou a clara de ovo sobre todo, ou enriquecer as cremas de verduras ou as ensaladas con máis aceite, iso tamén se pode botar na sopa, poñerlle queixo, podemos facer opcións diferentes para enriquecerlle os platos. As patacas pois poden ser en forma de chulas con peixe posto, tamén lle podemos lle facer con maionesa ou con ketchup para que este pan máis rico. Todas as opcións poden ser variables. Os yogures poden se enriquecer tamén añadéndolle leite en pó ou añadéndolle cacao, que xa comentábamos antes, para que teña máis calorías. O puré de froitas pois podes añadir tamén leite en polvo ou podes añadir leite evaporada ou podes añadir outra froita en almíbar, mezclándolle as dúas. E cando damos leite con pan ou con cereais enriquecidos, podemos buscar incluso cereais que hai nas grandes superficies comerciales, en nas farmacias e nos diferentes comercios, vamos a encontrar a venda tarriños de comida ou tarriños de froitas ou cereais específicos para adultos. Igual que os hai para os nenos, tamén os hai adaptados aos adultos, cubrindo as necesidades dos maiores, que non teño por que ser os dos bebés. Podemos coller os dos adultos que tamén nos existen no mercado. Cando o problema que nos presenta o noso ancián é problemas de masticación, os trucos máis importantes son actuar sobre a textura dos alimentos. Entón, podemos ter que buscar alimentos que sean de fácil masticación, pero outras veces xa temos que recorrer xa directamente ao puré. Se estamos falando do puré, as características deste deben de ser sempre unha textura homoxénea que non teña grumos. A viscosidade pode ser máis espeso ou menos espeso según a necesidade. E os exemplos que vamos a encontrar, estes son uns cuantos, pode ser o puré de pataca, a sopa de pasta ou de arroz moi cocido que se lle poña peixe ou polo ou outras carnes e pasalo pola batidora, froitas trituradas que poden ser naturais en conserva ou en compota, pode ser engadir galletas, cereais ou yogur, ou leite en polvo tamén, e o leite evaporada. As natillas, os flans e o yogur son outras opcións. Co flan a veces, como é unha textura máis sólida, igual non é posible, dependendo de se se atraganta, a veces, pois, se hai flan e non temos outra opción, pois pasala pola batidora. Tamén estos produtos pódense mezclar con, por exemplo, un flan mezclado con pera en almíbar, un melocotón en almíbar ou a natilla tamén, fa un puré agradable si de sabor apetecible. Si estamos falando de masticación fácil, pois as características destes alimentos son que teñen textura branda e xugosa, que non requiren moita masticación e que poden ser chafados co garfo e se poden comer. E se son secos, deben levar salsa. Un exemplo típico sería a merluza cociciña con patacas e zanahorias e todo pasado, todo moi cociciño e chafado con un bo chorro de aceite de oliva, sería estupendo. Se non se atraganta coa pel dos guisantes, tamén sería outra opción. E se non, pois, os guisantes pois, sempre se podía pasar polo chino para quitarlle a pel. Todas serían opcións diferentes para poñerlle na fácil masticación. No, como exemplo, vemos que temos un montón deles que están aí todos colocados, que son de diferentes maneiras e logo se poden buscar outras moitas añadidas a esa. Volvo a recordar que se necesitábamos espesantes para engadirlle os alimentos que están financiados pola Seguridade Social.
Neste apartado 3 vamos a falar un poquinho da medicación e alimentación. Os ancians habitualmente teñen bastantes medicamentos pautados e, por lo tanto, é importante coñecer cales son os medicamentos que poden interaccionar cos alimentos e deixar que estes non se absorban adecuadamente ou produzcan algunha outra alteración, pero tamén logo hai alimentos que poden interaccionar cos medicamentos e que a acción deste medicamento sea menor e que, por lo tanto, non sea tan eficaz para a enfermedad para que está sendo tratada. Hai moitos medicamentos que toman os nosos ancians que poden interaccionar cos alimentos. Eso quere decir que a absorción dos alimentos que están comendo non van a ser todo eficaces que deben de ser. Pero ademais, logo hai unha serie de sintomatologías que poden causar as medicacións, como son a anorexia, náuseas, mala absorción, diarrea, boca seca, con mal sabor, disfagia, sonolencia. Todos estos factores que causan os medicamentos xa son factores que estuvemos vendo hasta ahora que produce o envellecemento, ter a boca seca, ter disfagia, ter mala absorción por a alteración do tubo digestivo, etc. Co cual, si hai algún medicamento que ademais de potencia estes problemas, temos que estar sempre moito máis pendientes. Por tanto, sempre debe ser valorada toda a medicación polo seu médico. Tamén temos que revisar que se tome según as indicacións. Non vai a ser que a veces se confunde a tome dúas veces ou que non a tome ou que a tome toda a xunta cando a debe tomar espaciada. Así que hai unha serie de consellos que sempre temos que ter a man. Un deles é que os medicamentos deben tomarse con agua e sempre que pode ser con moita agua, porque iso vai a mellorar a absorción. Logo temos unha serie de medicamentos que, dependendo se se toman con comida, sin comida, antes de comer, despois de comer, en xaxún, van a ter maior a absorción ou menor. Por tanto, é importante ver sempre e considerar sempre todas estas opcións. Hai medicamentos que se toleran mellor con alimentos, outros hai que tomarlos despois de comer pasadas unhas cuantas horas, así que sempre temos que ter un pouco de vigilancia a isto. O que si é importante é evitar tomar os medicamentos con bebidas carbonatadas ou con zumes ácidos ou con café ou con té. Esos hai que espacialos e tomarlos fora do horario dos medicamentos. E para un uso correcto dun medicamento sempre é importante ler a ficha técnica do folleto, porque é a única forma de que nos indiquen perfectamente as interaccións que teñen, as contraindicacións e tamén nos van advertir das precaucións. Bueno, e xa no cuarto apartado vamos a falar de receitas. Eu aquí poño algúns exemplos, pero logo podedes ir a buscarlas na información que vos deixo ao final de todo. Isto pois é un plato típico de polvo con patacas. En este caso é a plancha, pero nos podemos facer cocidín. E unha crema de espinacas. E logo temos unha maza picada. Isto podese tomar así, incluso nosos ancians con fácil masticación, o pulpo moi, moi cocidiño, incluso pode o tomar. Pero senón, sempre se pode pasar por a batidora. Entón, as espinacas a crema pois pode facer masticación. Se tuviéramos que darlle para unha persona con disfaxia, había que pasar a batidora, porque as espinacas a crema teñen dúas texturas. O polvo e as patacas, en vez de poñelo á plancha, poñémolo todo cocido e tamén o podemos batir con un poquinho de aceite e pimentón, co cual estará un puré apetecible, máis encima de color lila vermello. A maza batida pode se poñer con maza fresca, pode se batir con un yogur ou pode batir con unha natilla ou mezclarla con outra fruta en conserva, con melocotón ou con piña. Por tanto, as opcións son diferentes. Seguimos tomando isto, pero cambiándolle de forma ou de textura. Tanto a receta anterior que está sacada dun libro que editou a Xunta para os comedores escolares
como estas, que están sacadas desta páxina de consumo que está aquí abaixo indicado, teñen posto o seu aporte nutricional para cada unha destas recetas. Si vemos aquí ao lado, vemos uns buñuelos de bacalao con patata, que é unha dos alimentos esos típicos que podemos dar ao noso ancián que podan comer eles cos dedos. As outras recetas valen para xente que ten problemas de fácil masticación, que non mastican ben, pero non xa para os ancians que presentan alteración na deglución, porque como vemos teñen texturas grosas unhas, outras son dobles texturas, calquera delas habría que emulsionalas ben pasándolo pola batidora directamente, ben a veces incluso añadiéndolles un poquinho de leite ou por exemplo, pasaría o pudín para que quedara máis cremosa. Entón, estas texturas sí, os ancianos que teñen problemas de masticación, incluso os buñuelos podrían ser, pero non para os pacientes, os ancianos que teñen alteracións da deglución que había que pasallos pola batidora para emulsionalos e facer unha textura homoxénea. Ben, espero que con isto lles valga para manexar mellor a alimentación dos nosos ancians. Quixera dar as gracias pola vosa atención e a continuación poñemos unha biografía para aquelas persoas que queran ter maior información sobre o manexo da alimentación dos ancians. Moitas gracias.